Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. Estamos nunha semana especial porque se conmemora o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, o 25N. E xa sabedes que aquí habitualmente, pois ano tras ano, nos gusta tratar este tema en profundidade nunha mesa de debate. Ademais, hoxe estamos aquí moi ben acompañados con 4 mulleres que nos van... Eu creo que expor un pouco a situación actual e os diferentes temas polémicos, porque hai bastantes, como chegamos á conmemoración desta data. Así que, como as que teñen que falar son elas e non eu, vamos presentalas. En primeiro lugar, a coordinadora da Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo, Rosa Fontaíña. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén nos acompaña a directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo, Águeda Gómez. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén está con nosotros unha representante de Feminismo Unitario de Vigo, Puri Bernárdez. Que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. E tamén temos con nos unha abogada con experiencia en xurisdicción civil e penal, Alma Antón. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, en primeiro lugar, sempre gusta falar de cifras, non? O inicio, e saíron unhas recentemente, por exemplo, as denuncias por violencia machista no primeiro trimestre do 2022 en Galicia creceron un 49% con respecto a fai 10 anos. Son datos do Consejo del Poder Judicial. Ou, por exemplo, a cifra de víctimas da violencia machista en Vigo se disparou ao medio millar en só 6 meses. Supoñen o 13% de Galicia e aumentaron casi un 20% respecto a hai un ano. Por lo tanto, aumentan as denuncias e o primeiro que os quero preguntar é por que hai máis violencia ou por que se denuncia máis agora? Pola vosa experiencia, Rosa, veña, comezamos contigo. Que te supoñen a ti estas cifras? Bueno, estas cifras non nos sorprenden, porque realmente desde os comezos que se empezou nos xulgados, primeiro na policía, cos denuncias e todo isto, sabíamos que do xeito, ademais ten que ser así, porque senón non valería a pena estar traballando, non? Que as mulleres miran que poden acudir aos sitios onde poden traballar con elas para facer un novo proxecto de vida, para salir adiante, pois se van animando. E o boca a boca funciona moitísimo. Cando ti tes terapias grupales, como temos na rede, cando tes un movimento tan grande como temos ali, pois miramos que as mulleres van atraendo a outras. Ainda que os resultados son nefastos, o que é comenzar esa andadura, pois comenzan moitísimas mulleres. Logo quedan moitísimas polo camiño. Evidentemente, cando as cousas non funcionan como teñen que funcionar de cara ás mulleres, cando sigue primando cantidade de cousas que viñan pasando hai 50 anos e que pensábamos que en este momento xa non podían pasar e están pasando igual, pois é moi penoso. Que aumenten? Pois teñen que aumentar, porque a xente xoven, as mulleres xóvenes, pois non denunciaban apenas nada, só aquelas que xa viñan con moitísimos anos de maltrato, pero hoxe as mozas xóvenes tamén denuncian, tamén poñen denuncias e tamén acuden e confían en sitios pois, como a Rede e outras entidades que estamos aí ao carón delas e que saben que imos a traballar con elas todo o que poidamos e poñer todas as nosas forzas, o noso empeño en que saen adiante, que non se pode permitir que ahora mismo este pasando isto. Puri, vos como vedes dende Feminismo Unitario? Feminismo Unitario, por un lado, pois que aumenten as denuncias está ben, pero evidentemente non nos podemos alegrar porque isto quere decir que o problema sigue aí. Nos preocupa moito o negacionismo polo que se está pasando últimamente, que parece que non hai xa violencia de xénero, que non hai violencia machista, pero estas cifras nos están dicindo que está aí. Entón, por un lado, concordo con Rosa perfectamente de que hai máis conciencia nas mulleres e que denuncian antes, pero por outro lado, pois temos que seguir denunciando, temos que seguir padecendo que estas cifras non paran. Águeda, da Universidade, que antes falaba da mocidade precisamente Rosa, constatades tamén que hai este aumento? Claro, hai esa ambivalencia, non? Por unha banda, eu creo que hai máis denuncias por os avances do propio movimento feminista que conquistou na sociedade. Sabemos que ahora mesmo o feminismo, as temáticas en torno a problemáticas, as violencias contra as mulleres están no centro da xenda política e iso eu penso que é unha vitoria, aínda que haxa polémica, controversia, etcétera. Pero, por outra banda, é certo que o patriarcado xa como que adaptouse á nova realidade, podemos falar xa de novos aparatos ideolóxicos do patriarcado que sí que eu penso que están influindo un pouco na socialización dos adolescentes, homes e rapaces,
E iso non é moi boa nova, non é algo que resulta problemático. Por unha banda, coa pornografía mainstream, non, que ten un relato que é pois misóxino completamente, e por outro tamén coa que se chama a manosfera, que son eses elementos que están nas redes sociais e que cada vez as persoas agora vivimos máis esta cibervida, non? Sí. E que creo que tamén está facendo moito dano na percepción da realidade por parte dos adolescentes que están como asimilando o frame, o marco, este misóxino, antifeminista, pro dereitos dos homes tan perigoso. Alma, como ves esta situación xa a nivel global? Pois eu penso que o aumento das denuncias pois está directamente relacionado co aumento da concienciación por parte do movimento feminista e, sobre todo, a concienciación de que non só a violencia física é violencia machista, senón que hai actitudes de control, de humillación, de sometemento que tamén son violencia machista e que incluso axudan as persoas a darse conta de que a están sufrindo, non? Porque eu penso que vimos de moitos anos onde se normalizaron conductas que non o son, entón temos que pôr encima da mesa que non o son. Por outro lado, o que decía Águeda, de todo ese movimento que está nacendo en contra do feminismo, creo que se debe moito á polarización que se está creando na sociedade de o crees na violencia machista ou non crees, non hai ese punto medio que analiza caso por caso o que non nega o problema, porque o problema existe, pero que ten en conta caso por caso. Entón, penso que se está creando unha radicalización que non é boa e que se ten que pôr a nota na educación, na concienciación, sobre todo da xente nova, que o que está vendo é que ou eres dun bando ou eres de outro, e iso está provocando moita polarización. Eu creo que a xente nova, a ver, nós sempre estivemos aí intentando transmitir a xente nova que hai que traballar moito coas rapazas novas, coas adolescentes, coas rapazas desde sempre, para que non permitan nada, porque o que estás comentando a ti, Alma, ese é o comezo de todo sempre. O sea, aillar, maltratar psicolóxicamente, agora como tamén está permitido, ou se estila isto de entre a xuventude, os adolescentes dicirse de todo, o sea, todo vale, porque non hai ese respeto que tiña que haber xa de cara uns aos outros, isto cambiou moitísimo, non? E entonces todo comeza así, todo comeza con descalificacións, todo comeza con ese proceso tan cruel que leva a vítima pois a arrinconala, a apartala das amigas, de todo, xa cando teñen 12, 13 anos, 14, ti sabes que te moverás en un ambiente máis xoven que eu, pero eu coñezo tamén, non? E entonces, claro, cando a vítima xa está preparada, é como cando a manada de leóns vai a pola vítima, non? Que arrincona, cando a ten arrinconada, pois xa pode eliminar, non? Xa pode comer. Entonces, en este proceso é exactamente igual. Empezan as descalificacións polo medio que sexa, porque antes o facían tamén directamente, Puri profesora, nas escolas, nos patios, nos sitios, e isto aquí non avanzou para conseguir a igualdade, porque nós fixemos un estudio, por exemplo, hai 2 anos, do espacio que tiñan as rapazas nos institutos e dos espacios que tiñan os rapaces, e é demoledor. Seguimos igual que antes. As mozas teñense que métense en un sitio pequeniño, os rapaces teñen a pista para xogar ao fútbol, para isto, para o outro e para o outro máis. Pero é que eso sigue aí, fixados ben os anos que levamos pelexando para que isto non aconteza. Entonces teñen que ser as propias mulleres, as propias adolescentes, mozas, o que sexan, as que estén defendendo a igualdade, todos os días, en todas partes, non deixarse humillar, non deixarse chegar a situacións que están chegando ahora mismo. Como podes atender unha rapaza de 16 ou 17 anos que xa foi besada, foi abusada, foi mallada, foi... Eso hubo un proceso antes, eso non se fai de repente, porque se alguén lle dá unha bofetada a alguén, esa persona pódese defender, se é unha bofetada, se non está anulada. Pero se está anulada, e cando chegan as mulleres, ainda viví esta semana, dicir, como eu
mulleres valientes, como traballo, dicía, como eu entendo que a cidadanía se pregunte, que vos vos preguntedes cando chego aquí, por que eu aguantei todo isto? Pero é que nin eu o sei, non o sei. Entonces, se a mocedade, as mulleres, hai que traballar cos homens tamén, pero deixanse pouco, non? Entonces, quero ser un pouco máis optimista no sentido da mocedade. A mocedade temos en Vigo, hai unha cousa clara, este é un problema estrutural, está metido dentro da nosa sociedade como algo... Puri, perdón, eu non digo que non haxa, digo que é o principio. Sí, o principio. Sí, por eso hai que ir, por eso hai que organizarse. No, por favor. Eu o que digo é que si sempre estamos falando que a educación é importante. Para que a educación sea realmente importante, hai que darlle ferramentas á educación para que eso saque os seus frutos. Temos exemplos, pois o temos agora o día 25, que se fai o Consello Municipal da Muller, xunto co Concello de Vigo, organiza o Enlaza Vigo, que todos os coles de secundaria e institutos participan. E ahora xa estamos vendo que en moitos sitios se están organizando, empezou o comando de Xis Oliveira e de Priscila, que empezaron co Comando Igualdade, e sí que se están organizando. Entón, hai unha polaridade tamén dentro da mocidade que tes rapazas e rapaces que teñen unha linguaxe feminista, que teñen unhas actitudes feministas e que se están involucrando en ese tipo. E despois hai o que arrastra máis a sociedade, esta sociedade que é patriarcal. Cada vez que o feminismo avanza, que fai a sociedade? Sacar ferramentas de destrucción, e entón empezamos que, cuidado, se vas á discoteca, tapa o vaso para que non te boten a burundanga. Si estás libre bailando tan tranquila, cuidado, se sintes un pinchazo. Sempre queren relegarnos. Por que? Porque hai un avance importante do feminismo, entón eso non é conveniente. Pero sí que hai que dotar as escolas de ferramentas. Si a lei favorece a que se creen grupos de igualdade, pois uns van levando os outros. Si non hai, pois que impera? Eu é que nin sei decir que letras son, pero ás veces escuitas cancións que te arrepía, o sea, que dis, de verdad que esta é a seña de identidade que están tendo os nosos rapaces? A pornografía, que falaba algo antes Águeda, de verdad que os nosos rapaces se inician na sexualidade a través da pornografía? Que é a pornografía? Niñita con coletas e non sei que, e actos realmente aberrantes. Entón, a escola ten moito que facer. Moitísimo que facer. O que pasa é que eu non estaba falando de que non haxa movimentos de rapazas novas que se estén implicando, nin nada. Eu estaba falando dunha educación, duns valores e dunha formación que teñen que levar primeiramente nos fogares desde o primeiro día, non? Traballar para a igualdade. É moi difícil. E logo, pois a quen lle corresponda en cada sitio que estén. Es dicir, na escola, de primaria, na secundaria, na de outro. E fai falta moita formación en eso, moito discurso diario, metelo como asignatura. Metelo como asignatura. Eso que di o Pacto de Estado, que pasa que non se cumple. Claro, pero as escolas non teñen recursos nin ferramentas, nin se preocupan moitísimos de... Pero bueno, eso ven de arriba. Sí, por eso, é estrutural. Porque cando as cousas se melloran, pensando no que vai a facer cada persona a nivel individual, aí estás exposta a que unha se comprometa, a outro non, unha mire moi ben o do machismo e outro mire fatal o do feminismo. Entonces, hai moito problema con todo isto, pero empoderando as mulleres desde principio, desde que son nenas, que non sodes iguales, non tendes por que sentirvos inferiores, non tendes por que aguantar isto, non tendes por que empoderalas desde o primeiro día, facéndoas que sean personas en igualdad, que sean iguales que os homens, os mesmos dereitos, non?
A raíz do que estás comentando, hai moita xente que apunta que hai un problema na educación, que é afectivo emocional, que case non se trata nas escolas, e, bueno, logo está o tema das casas, como dis. A ver, Alma, contanos, como ves se ti tamén coincides en que hai un problema de educación de base, digamos? Sí, por suposto, creo que é un problema de educación, un problema, como di ela, estructural da nosa sociedade, pero eu penso que hai que empoderar tanto a nenas como a nenos, é dicir, al final, non todos os hombres son agresores, entón, penso que os propios homes deben tamén pôr en valor a igualdade e educar os homes tamén na igualdade, porque eu non quero justificar o home, pero igual que a muller críase na inferioridade, o home ven acostumado a criarse na superioridade, entón tamén normaliza conductas que logo, cando se encontra unha denuncia no xulgado de violencia de xénero, queda sorprendido, porque el incluso non era consciente de que o que el estaba facendo era unha situación de maltrato, de violencia machista, porque o ten interiorizado, porque ao mellor viviu na súa casa, ou porque o consideraba como normal. Entón, o problema pasa pola educación de todos, de homes e de mulleres, porque os homes tamén teñen que aprender. Evidentemente, a víctima é a muller nesta situación, evidentemente é a que sofre, ¿no? Pero penso que pasa por educarnos a todos, a homes e a mulleres. Estou de acordo co que dicía ela, que incluso na miña xeración, que estou máis preto das novas xuventudes adolescentes, tampouco era tan normal esa música que escoitan agora, de que todo supersexualizado, de cosificando a muller dunha forma tremenda, o acceso a pornografía que teñen hoxe en día, incluso ni siquiera eu vivino, porque fai 15 anos que fui un adolescente e ni siquiera eu vivino. En ese sentido, vamos a peor, penso. Entón, sí que é un problema de educación e que teñen que dotar de medios por un lado as familias e por outro lado as escolas, que é onde comeza todo, non? Na universidade creo que tedes datos a raíz de mulleres, non? Os estudantes se senten un pouco acosadas ou... Bueno, no contexto da Cátedra de Feminismos 4.0 sí que se financiaron varias investigacións pequeniñas en torno, bueno, a sobre todo as violencias machistas digitais, no? Pois, por exemplo, na rede de Instagram ou outras que son as máis utilizadas por a xente máis nova, e sí que os datos resultan bastante preocupantes, non? É por eso que, claro, que son estas novas formas en que se adapta o patriarcado a este ámbito digital, que a raíz da pandemia, pois claro que todos en masa pois cada vez frecuentamos máis. Eu penso, un pouco para complementar, no, que a educación pública en xeral en España, eu penso que cada vez sí fai máis labor de coeducación, por exemplo, o Pacto de Estado sí que chegan axudas aos centros para actividades. A min preocúpame máis todo o que ten que ver máis coa cultura mainstream, ou isto que chamo eu a manosfera, porque aí é onde se empezan a construir eses estereotipos sexistas que ao final, aínda que a muller se empodere, é dicir, os referentes que aparecen é, por exemplo, nas cafeterías de entorno á facultade onde eu dou clase en Ourense, pois entras e están os vídeos de Maluma, bueno, por decir Maluma que non estou moi actualizada, non? Pero onde o rol da muller é dicir, están promovendo por unha banda a cultura da violación, que eso é o relato pornográfico mainstream, en plan, aínda que ela diga que non, é que sí, por unha banda, e por outra banda, que as mulleres, o valor das mulleres é cuán follables son, non? Así falando un pouco tal. E claro, dese rol nos temos que salir, porque non somos máis cousas, e non queremos ser a mirada androcéntrica dos homes, non? E do seu erotismo, e nos, que é un pouco do relato pornográfico, estamos aí para agradar, non? E para complacelos, non. Vamos a romper eso, pero que eso se está reforzando, eu digo, cos discursos e coas narrativas dos contidos estos en redes, máis que na escola, non? É dicir, que a escola aínda fai a súa labor, aínda que haxa cuestións mellorables a escola pública. Penso que xa empeza, bueno, así que hai que mellorar os libros de texto, que ainda aparecen moitas figuras masculinas e poucas femeninas, ou nos patios de recreo, como ti dis, que os homes ocupan o espazo central e a periferia as mulleres. É certo que esas cuestións simbólicas son fundamentais,
pero tamén é certo que habería que dotarnos de algún tipo de dispositivos para controlar, non? Porque, por exemplo, se deixamos todo en manos das grandes tecnolóxicas, das Big Tech, e está xente como Zuckerberg ou Elon Musk, que son machistas, misóxinos, que teñen é dicir, que son capaces de detectar un pezón femenino e censuralo, pero non unha agresión ou unha amenaza de violación tumultuaria ou de asesinato, como ocurre nas redes cando unha muller aparece e destaca por o seu traballo público. Entonces, claro, temos un gran problema, porque se son eles os reguladores morales ou éticos, ou o acceso á pornografía de menores de 7, 8, 9 anos, como eu vexo nas aulas das miñas fillas, pois, hombre, eu creo que aí o Estado debería regular, non? Debería regular eso, porque realmente vai en contra... Como poñes portas ao campo, podemos dicir? Porque o mundo de internet, das redes, como controlas? O sea, como controlas que un adolescente non entre? Yo que sei, Zuckerberg, se subes a Facebook unha foto dunha mancha menstrual, rapidamente te censura a conta e te baixa, pois o mesmo cos discursos misóxinos, machistas ou violentos. Eu penso que sí que hai algoritmos que poderían detectar todo eso, que pasa que non hai unha vontade, non? Se están dando a conta a Trump despois de atacar a democracia, o modelo democrático, o Estado de Dereito, e vas e dices, no, es que isto me conviene, me rentabiliza o meu negocio, que é cuantas máis miradas escópicas teño, cuantos likes e cuanta crispación. Claro, se estamos en manos de empresas económicas e non estamos cun Estado que favorece a convivencia entre todas e todos, pois eu penso que non sei, se me ocurre. Eu creo que iso de estar nenos desas idades, ese é un problema máis da casa, dos pais, das persoas que teñen que ocuparse das crianzas. Non podemos pedir que cando empezan o cole, pois sexa a profesora ou o profesor que este controlando ese crío, inda que no descanso poida estar con outros con unha maquinita ou non sei que, non? E entonces que hai que claro, que ten que haber unha lei que proíba, por exemplo, que os rapaces e rapazas entren ás clases co móvil e que estén ali con el, porque o están facendo. Eu tamén teño a miña casa, profesor. Entonces, pero que un neno ou unha nena, eu na miña contorna non hai ningún neno ou nena que teña acceso a nada e os temos de 12 anos. Por que? Porque na casa dos pais e as nais pois non lle deixan coller eso pois nin ter a tablet libre, sino co programa que se quere que se vexa ou tal. E moitas veces empezamos a deixar nas mans dos profesionales de educación, do ensino, dos políticos. Es que non nos teñen que tutelar. Os pais e as nais teñen que estar preparados para ter os fillos e as fillas e saber o que teñen que... Entonces hai que traballar tamén moito cos pais e cos nais. De feito, nós estamos indo aos colexios a dar charlas sobre violencia, igualdade, xénero e tal, todos os anos, desde hai 20 anos, estamos todos os sitios que nos demanden imos. E tamén para pais e nais, e cando damos para pais e nais, para preparalos de cara a isto e tal, veñen 4 así contados, Es que non son conscientes, a maioría da cidadanía, do que se está falando aquí, de que este é o principio do que vai a pasar despois. E cando falas ti dos homes, claro que sí, pero é moi difícil chegar a eles, moi difícil. Eu que dei moitísimas charlas en institutos, en moitos sitios, en universidades, en todas partes, pois sempre as rapazas participaban bastante, pero os rapaces, bueno, pues se rían, miraban por outro lado, había profesores ali que estaban chamando a atención e tal. E dicía, es que, e logo agora, a outras idades tampouco lles interesa, se non levan esos valores, de decir, somos iguales, somos personas, temos todos os mesmos dereitos. Porque cando falo de empoderar as mulleres é que me parece máis doado. Sintense atacados, non sei cal ten que ser o discurso para que non se sintan persoalmente atacados e que sintan que é un problema noso e deles, un problema de todos, porque os homes ten fillas, e os homes ten mulleres e ten nais, entón é un problema de todos. Eu creo que se sinten atacados porque falábamos antes destas políticas que están xurdindo, que están todos os días mandando mensaxes que están tratando de que os homes volvan a ser
todos machistas e volvan hai 50 anos onde a muller non podía dicir nin quen son eu. Eu penso que iso tamén chega moito, non? Porque se quere confundir o feminismo co embrismo. Claro. E entón, sempre, o que volvo a repetirme, pero sempre que o feminismo avanza ten que haber unha contra. Foi sempre así, senón non estaríamos agora, non iríamos por olas, estaríamos nunha mesma marcha. Entón, se está dando a mensaxe de que as mulleres queremos o sitio dos homes. Claro que queremos o sitio dos homes, pero para estar ao seu lado. Non o queremos para machacalos, porque precisamente o feminismo o que defendemos é a igualdade. E se é a igualdade non é para fastidiar a nadie, é para estar ao seu lado e estar nos mesmos postos. De feito, é moi significativo que pois na universidade, en todos os espacios da situación, cando se fala, non, é que a Botín, que é presidenta, xa tenes unha presidenta, tamén temos unha presidenta en Italia, e hoxe sacan os orzamentos, e todos os orzamentos dedicados á muller van encamiñados a pronatalidade. A natalidade. Pero que ela non aplica a ela. No, porque Meloni está separada, vamos. Non fai falta ir a Italia, non fai falta ir a Italia, é que todo o orzamento dedicado a igualdade vai a muller, vai para fomentar a natalidade. Entón, esos non son os nosos modelos de feminismo, non son os nosos modelos de igualdade, non, porque aí temos a unha muller que non está loitando polas outras mulleres. Entón, esa confusión, non? De que vos queredes estar. Claro que sí que quero. O problema é que non fai falta ir a Italia, Puri. En Madrid xa temos unha que é exactamente igual. Pero é que hoxe, coa tormenta que había, non era capaz de dormir, xa desde as 6:30 da mañán estaban falando e por eso me quedou... Vale, idea. Estaban falando hoxe por a mañán dos orzamentos que acababan de aprobar, bueno, que estamos tamén aquí con... Temos que facer que me indica unha pausa publicitaria e continuamos neste Vigo a Debate. Vale.